cantar, llevarte a bailar, que todo es posible en Navidad. ¡Ho, ho, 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 Galicia! Sí, estamos nese día maravilloso, señoras e señores. Chegou Noite Boa. ¡Ho, ho, ho, ho! Sí, hoxe en todas as casas hai festa. Hoxe en todas as casas están as familias reunidas. E hoxe, nunha voltas co prato, como sempre, vou vos pedir que nos sigades. Por qué? Porque, ai, en @voltas co prato temos penduradas todas as receitas do ano que cociñan os meus duendes. Que pasen, por favor. Xulio Mato, Begoña Vázquez, un aplauso para eles. Veño cargado de material. Pero que eres un ¿Qué? Santa Claus. ¿Qué? De serie B ou que? Son falso. Está todo kinky, está todo macarra. Que pasa? Nada, que se queda moi ben, parece É por nenos, non? E vos que facedes aquí que tiñades que estar traballando? Veño de Grinch, eu, como a ti, ca camisa. non fache falta, só o color verde. Digo, que facedes aquí que tiñades que estar traballando? Pois... Non? É que vimos aquí. Igual que a ti. Que pasa? E non vai levar o sopapo. Un día que traballa... Está todo chulo, Bueno, que vamos cociñar, que estamos en Noite Boa, o que queremos facer sempre neste programa, especialmente no día de hoxe, 24 de decembro, atención, porque... Hai que facelo pronto, que hai que facer a cea. Sí, este par de persoas De dous. que temos aquí, estiveron no que anda aí facendo toda a cea. Un montón de cousas. Claro, un montón de Sí. cousas. Eu presteivos ao que anda aí, coa miña boa fe. Prestado. Presteivos, así, ben prestados. Somos material. Porque non tiñan cociñeiros. Pero o peor de todo é que Xulio Mato colle, apareceme aquí, toma, pa ti de postre, un turrón. Home, claro. Home, un turrón, pa Nadal. Un turrón na máis, temos un programa de cociña. Madre mía, que programa máis largo nos espera, Bego. Terásme que facer unha sobremesa Jesús. das boas. Vouche facer Sí, unha... eu todo o que vayas contra Julio vai me ben. Non? Ti tamén, tampouco me trouxeches nada. Bueno, porque non che teño que traer nada. Bastante Vale, fago con Vai vir. turrón doblando, que Pois... vos deixar sin dentes. Atendede os dous. Ti atendei, porque... Polvorón. En Noite Boa, sabes que? Que? Cuñados e aboas. Así que... Cuñados e aboas. A ver que nos trae Oli de Silleda. Meu cuñado. Hola, son Oli de Silleda, bo Nadal a todos, sou o cuñado de Xulio e voulle pedir que me faga un postre onde podamos conxuntar todos os postres destas épocas, que leve turrón, que leve mazapán, que leve todo o que se lle ocurra. Sabe o mellor camiño que ten que levar. É o postre que teña unha decoración que haga para ver, que sea fantasioso e que quedamos todos abrallados cando poñan no centro da mesa. Pero por ti, Xulio, espero sentado. Moi ben. O cuñado de Xulio... Espero-te sentado. No. Que atención. Como bo cuñado, xe dixo Xulio que este ben feito. A mí non me veñas con chiquillada, non me veñas con... Espero-te sentado. Espérate sentado, Espérate sí. sentado. Vale, ti tes a No, ainda sorte... imos ir tomar un viño antes de cenar. Claro, tes a sorte de que máis ou menos levaste ben co teu cuñado, non? No, moi ben. Levades vos moi Somos ben. amigos desde que éramos nenos. Ah. Antes amigos que cuñados. Que bo. En serio? E agora cuñados amigos. Ai, que historia máis bonita. E discutides nas ceas? No. No? No. Fes unha pinta de crisma. Facemos frente. No, con él non se pode discutir. Sempre jana. Claro, é cuñado de libro. jana. É de libro. Bueno, pois Oli, o cuñado de Xulio Mato que vai estar con nós, xa vistes antes tamén no Mira que Quen ben. anda aí, vai estar con nós cociñando na voltas co prato, pero Xulio Mato, que llevar facer? Pois mira, do que dixo, nada. Moi ben, Do que pideu nada, Eres porque todo un non dei crack. unha. Eu vou facer unha fantasía navideña, mira. Teño aquí unha estrutura. Unha estrutura. Unha estrutura. Ves? Que é iso? Isto é unha estrutura. Non, xa. Vale, entón o que vou facer é con este desfile de donuts que teño aí... Mima o que tes voy aí, a facer a berlinas a punta pala. Claro, vou a facer unha serie de recheos, unha serie de coberturas. Entón o que vamos a facer é un árbore de donuts. En serio? En serio, para Vas poñer facer- no centro da mesa, que non será navideño, pero campar vai campar un Eso sí, montón. a min recórdame moito o día que fixeches como a torta de donuts. Claro, pois isto é a torta 2.0. Vai ser un árbol de Nadal, de donuts. Un árbol de Nadal. Ah, increíble. Árbore de Nadal de donuts de don Xulio Mato para o seu cuñado e para o cuñado de Xulio Mato que vai facer a Grinch Begoña. Eu vou a sorprendelo con outra cousa, claro. Sí. A ver, non traigo nada de fantasía, pero traigo finura e ricura. Oh, cuidado, Eu voulle facer unha tarta de queixo con turrón riquísima, Ostras, que se fai super rápida. Se agora teño aí algún truquiño que che vou enseñar para que sea así moito máis sinxela. E nada, de turrón blando, con amêndoa, con chocolate branco. Eu creo que, Qué rica, bueno. A ver, teño complicado, moi complicado. Sí, pero... Pero vou no intentar.
Ti tes No, non cuñado, está tes complicado. cuñados ou cuñadas? Eu teño un cuñado, sí. Ui, non vou preguntar máis, porque dixo. Pero moi ben, Teño un cuñado, bueno, sí. teño outro cuñado tamén, é verdad, teño dous. Vale. Pero... No, contasme ahora. Lévame moi ben con eles, No, contasme ahora, Pero porque... tamén me levo moi ben co cuñado de Xulio. Sí. É verdad. Que é bo tío, Atendedme a min. Cuñal é moi versátil. Atendedme a mí. É moi cuñado, sabes? Señoras, señores, nesta noite boa cociñamos fantasías de Nadal, marchamos con Begoña Vázquez. Eso pucho ao revés, creo, Deixa o pucho. Cociñamos. Vites como dixo? É que- Cociñamos. É que patinei un pouco aí. Vale, mira. A ver, veña, fantasías, Vamos a que co empezar. teu cuñado vean. Sí, eu con meus cuñados, ben, maravilla, sí. Vale. Sin problema ningún. Sí. Eu non teño problema Sin esa xente. problema ningún. É que cando di Begoña as cousas non sei se o di de verdade ou de mentira, porque di sin problema ningún. Pero claro, vai ti saber se o problema é ela. Bueno. Eu son super amable que a xente. Son unha persona fácil, dócil. Buah, todo o que termine en fil. Que? En fil? Son personas sinxela. Vale, sí. Mira, vamos a empezar. Vamos a engadir nata. Ajá. Vale, vamos a engadir media vaina de vainilla, vale? Hola, Ves que Carlitos. ten as sementes dentro? Vas a quitar. Vámonos a infusionar, sí. Pero está bastante cara a vainilla. O que vamos a Ai, facer Dios é... mío, ¿ves? Sí, vámonos a infusionar aquí, vamos a sacar as sementes e por vámonos a deixar secar. Para porque volver a podemos utilizar. usar outra vez de novo. Atención, para unha crema, atención. Para unha crema Porque pasteleira, pouca que iramos, vale? se o di Begoña non é coña, isto é importante, porque moitas veces collemos a vainilla, tirámola, pero non temos por qué, porque dentro ten sementes e podemos aproveitar para ahora, para esta tarta, Ajá. e depois podemos volver a aproveitar todo o que son as o que é o recubrimento, o que é a vainha, podémola usar para outra unha crema pastelera que nos fai falta tanta potencia Para ou que así. sexa, claro. Vale. Moi Ou ben, para pois, bautizar un café. Vamos coa torta de Begoña. Mira, que non discutes, esta eu non discuto con naide. Bueno, comigo sí. Contigo sí, pero bueno, moitas veces douche a razón para non toir. E comigo tamén. Contigo tamén. Pero a ti non che dou tanto a razón. Bueno, estás botando ovos, levas 4, vas botar o quinto, por Mira, qué? sí, pero mira, vamos a imaginar que voto 6. Porque tiña que haber 6 e hai 5. Hai 5, vale. Entón, Voto ovo ficticio, vamos a voto. imaginar Aí está, o sexto este, ovo. o sexto ovo, vale. Entonces, o que vamos a facer é deixar infusionar... Ai, que non lle din. Doulleu. Ti Dalle, sigue co teu, dalle ti sigue ao co teu. posto. A tope. A tope. Vale, xa está. Botelle un chisquiño de sal e aquí. Por qué? Vale, na nata. Para potenciar o sabor. Exactamente, para potenciar o sabor. Entonces ahora, o que vamos facer é, para que a torta nos salga antes, vamos a meter todo o que son as cremas de queixo, vale? E o turrón xa, vamos deixar un cachiño para a parte de fora, Ajá. e isto todo vámoslo picar. Vale. E vamos deixar, Recordamos que ten aquí coa nata, vainilla e un pouco un chisco de sal, vale? Exactamente. E darlle lume. exacto, e agora Dale vamos a lume. engadir aquí, Correcto. vamos a engadir o turrón, así cortadiño para que se nos desfaga antes. Botou 5 ovos, pero son 6. Por qué? Son 6 Porque lle ovos. faltaba un ovo. Vamos a pensar que son 6. Moi ben. Vamos a engadir aquí todo. O turrón. Que pasa? Canta tableta é, máis ou menos? Cantos gramos? Eu botei unha tableta e media. Vale. E despois quedas Vale. con outra media tableta Outra para o media final. para decorar por a parte de arriba, Moi sí. ben. Hola. Entonces aquí vamos a O rico botar que está. o turrón. Vamos a ir facendo un chisquiño. Déxame a min, ti sigo o teu, ó. No, si comeu, aí vai. Veña, boto o queixo. Hola. Que chulo. Aí vai. E aquí vamos a facer unha mezcla de queixo mascarpone e un pouco de queixo de... Crema. Un pouco de queixo crema, vale? Ostras, Moi ben. Moi ben, Moi ben, estás dando moi ben. Dalle voltiñas. Dalle aí. Aí, pero hai que agarrar, que pasa? Nada, ben, Decíalo ben. de broma ou non? Sí, un pouco sí. Pero, porque, mira, tú tens Toma, que... toma. tens Pero que- non me manches, Pero muller. remexe con amor, con cariño, Vale, con, vale, pero- así, con intención. Pero si ti iso non tes. Con intención de remexer. Eu teño moito cariño porque a cociña faise con cariño, callotas. Vale, vamos a deixar a Begoña aquí preparando a súa torta de turrón e imos con Don Xulio Mato, é queixo, turrón e queixo. Veña. Xulio bueno. Mato, hoxe Come el temos dono. seu cuñao no programa. Pois sí, pues fai Veremos ilusión, que eh? pasa. Fai ilusión. Sí, sí. Mira, nunca viche un Papá Noel así, bailarín. No. No, bueno, hai moito meme. Moito meme. Soy un ascético, si duermo poco tengo Mira, sueño profético. déxame que te explico o que vou facer, cañatas. Veña, sí, xa está, xa está. Isto é como para facer manualidades cos nenos. Vale. Vale, mira, aquí o que teño é chocolate blanco que estou derretindo ao O baño baño de María. Vale? Ten debaixo, se non vistes unha tixola con auga. Claro. Moi ben. No, Una moi tixola ben. con agua, aquí un caciño con... Gusta idea. Sí, sí. Gusteche idea. Vale a repetir na casa, Patentar, ¿no? vos. Claro, patentar. Patentar había que patentarte a ti. Sí, sí. Bueno, mira,
Teño aquí Buah, berlinas de chocolate, chaval. vale? E berlinitas tamén. Vale, entón agora... Berlinitas comúnmente chamadas Don, espacio... Etes. No, home, no digas. Etes? Sí, etes. Estes son os pequenos, estes son os grandes. Bueno, mira, Exacto. entón, como xa está derretido, que vamos a facer? Xa que temos aquí este chocolate negro, Hola. estes que son de chocolate negro, vamos a aproveitar que xa o temos derretido e vamos a facer pues, uns dibuixinhos para isto, Ai. para que se nos arrefría aí. Isto gusta yo teu cuñado. A meu cuñado espero que sí. O que É pasa que larpeiro, non? É larpeiro, pero non pode comer moito azúcar. Ah. O xeimolo enterrar, xa O verás. sea que non pode comer azúcar, pero ti hoxe vai dar azúcar. Que bo cuñado, que bo, sí, señor. Sí, señor. Bueno, vamos chamar ao cuñado de Xulio Mato. Recibimos cun fortísimo aplauso a Oli de Silleda. Un aplauso por él. Que tal, Oli? Como estás? Como estás? Muy bien, muy bien. Bueno, pois aquí o temos, Cuñado, Xulio Mato, cuñado Oli. Vedes que parece que se levan ben. Eu estou ben. Mira, parece que se levan ben, pero en realidad no. Sí que nos vamos É ben. mentira. Bo. En realidad é mentira. Que va, é broma, é broma. Arrímate para diante, polo porque menos Xulio, hoxe, sí. Xulio di que non podes tomar moito azúcar e vais a facer todo azucarado. Bueno, facemos algunhas Bueno, trampas, pero nunca Claro, día. no, é un- Pequena trampiña. É un pues, día, verdad? Non queremos que chame a médico, non, de concello. No, capaz de chamar. Bótame cada bronca criminal. Echame por 50 Pois euros. estar no sitio indicado. Veña, Bueno, Xulio, pues mira, contalle. eu vouche facer, Oli, unha historia que non é moi navideña en canto a ingredientes, pero sí que en canto a presentación, o que dicías ti de poñer no medio dunha mesa, pois pode campar moi ben. Entón Que a xente alucine, non, na vou casa. facer un árbol de Nadal, feito todo con donuts de diferentes cores, diferentes sabores, diferentes recheos. Aquí teño un poquinho de leite que vamos con azúcar, que teño a quentar porque vamos a facer unha crema, dúas cremas pasteleras diferentes. Aquí teño chocolate blanco que vamos a colorear tamén para darlle diferentes coberturas. E despois, pois, trátase de montar un tinglao chulo. Vai montar como unha árbore de Nadal de Berliner deses. Vai Eso quedar é. impresionante. Ti crees que sí? Sí, sí. xa Pasades verás. xuntos a noite de hoxe? Sí, sempre. Sí, sempre. Sí. Bueno, desde que estamos... Desde que estades, Desde que estades estamos emparentados. Estamos Vale, emparentados. Vale, moi ben, digo. Sí. Pero nunca discutides, de verdad. No, É pero... raro, É moi raro. No, non se discute. Mira, coñecendo un pouco os dous, cóstame querelo, No, No, ti xa porque- que falando cos dous e discutimos. Sí, no, a verdad que no. A verdad que no, a verdad De que no. política pasamos igual, o fútbol non lle gusta. Bueno, sí, así que tranquilos, non? Bastante tranquilos, bueno. Bueno, pois, home, non sei se ti che gustaría algún día botarlle unha mão na cociña ou Sí, así. xa fago, xa No, xa fago. fai, que- xa axuda, Hombre, sí. los domingos eu... Sí. Ás veces, non sempre. É cociniñas, Chega un Moi ben. cansado de tomar o vermo, chega a casa, tes todo feito, é unha maravilla. Gústame, así dá gusto. Un cuñado é un partidazo. Entón, Xulio, de momento Mira. tes as que levan chocolate, as berlinas e as berliniñas mira. que levan chocolate. Estas grandes vamos a Pero esas de que son? Estos son esos que utilizamos para facer os bocadillos. Ah, os de pero pan. son como un brioche 12. Sí. Entón, o sea, teñen un toquiño 12, entón vamos a facer máis 12. Mira, poñémolo aquí. Por eso se enterras en corremos chocolate ben. branco. Claro, entón colocámonos aquí xa. E agora temos aquí, pues, motivos de decoración en quente. Hola. Xa os vamos decorando. Despois, unha de que refríe, vamos a meter as cremiñas por debaixo Moi ben, para facer os recheos, Moi ben, moi ben. Ostras. Entón, mira, metemos aquí outra. Gústame a idea, Xulio. Gustache, home, Sí. porque isto é... Xa sabes, co larpeiro que son eu, que me poñémoslle encantan estas estrelliñas cousas. tamén, para que teña un toque de Nadal. Botámosle todo o que se nos ocurra, E é sorprendente que non se mancha, eh? No, verdad? Sí, pouco se mancha, sí, é verdade. Sí, mancha a mesa, pero ele non se mancha. No, bueno, tamén Mira, vamos a deixar a Xulio e vamos a ver que nos trae Begoña Márquez. Arrímate aí, pégate aí diante. Boa, Soli, que tal? Bótate diante. Benvido. Sí, sí. Mira, eu vouche facer unha tarta de queixo. Unha tarta de queixo, pero con turrón. Queixo A ti gusta o turrón? Sí. A mí gusta. A cara que puxeches. A mí todo o que teño azúcar gusta. Chocolate blanco. Tamén. Almendras. Tamén. Son arpeiros. Vale, e o queixo? Tamén. Vale, Pois vamos facer unha E da túa tarta... O Darzó tamén. Vale, ben. Entón, que vai levar eso? Que Mira. parece unha bichamel. O que vamos facer, tú si queres bechamel. A ver, parece Mira. unha bichamel. Teño aí cos ovos co azúcar. Sí, sí. Entonces, o que fago é, para que me salga máis rápida a tarta, o que fago é cantar a mezcla e engadilla nos ovos. Mima, rapidamente, pero Vale. non callo ovo. Non, ó. Mira, nada que dir. Mira, agora temos aquí o azúcar, o mascarpone, o queixo crema, a nata, o turrón, Hola. vámonos a remexer. Dios, eso vai ser enorme, Begoña. Oxe, mira que batidorciño teño, eh? Sí, Dá na gusto. verdade é que... Aí vai, mira. Hola. E agora isto vai cunha base de galletas. Seguramente que comiches algunha tarta así parecida. Sí. Entonces, o que vamos facer é abrir a vaina de vainilla. A vaina de vainilla que utilizaches antes, é A ou non? vaina, abrímola, claro. Mira, ten a semente toda dentro. E o que facemos é sacarlle a semente
e meterlle adentro. Eso potencia moitísimo máis o sabor, Claro, non? é que o resto da vaina, o que podemos facer é deixala secando e podemos volver a usar. Ostras. Pero collémola así despaciño. Que Entón, guai. ese tocazo a vainilla, Pero se telo que mesturar Mola ben que non mogollón. che quede... Se che quede un grumo de vainilla, mételo todo para dentro. pica. Sabes que a vainilla pica? Pica? Sí, a vainilla pica en exceso, sí, sí. Pois hai que ter tino, hai que ter tino. Mire, xa coa se empezou vainilla. a desfacer, xa se ven as boliñas así por o medio. Eu... Oli, Ajá. eu vexo que tes unha cara de... Non sei, se non entendes... Eu non entendo. Si non te vas a Eu entender. entendo, pero depois o resultado final será o que mellor entendo. Vale. Pois eso... Tenho que preguntar eso. Cal das dúas levarías ti pa hoxe pola noite a Silleda? Se el non fose teu cuñado e non tiveras que escollelo el por decreto ou desprecialo por decreto? Aquí non hai nada por decreto. Eu levaría o de Begoña e o de Julio tamén. Vale. Pois vouche pedir que vayas á zona de sufridos que te sentes depois chamamos, vale? Vale. Veña, grande Oli que está connosco na Voltas co Prato, vende Silleda. Señores, señores, chegou o 24 de decembro, toca sacar as galas, a baixela fina, o mantel das festas e o libro das mellores receitas, o da Voltas co Prato. Porque estas datas son para estar xuntos en familia, pero sempre ao redor dunha mesa. Almorzo, xantar, cea e volta a empezar outra vez. O marisco, as carnes, o peixe salvaxe, todo iso está moi ben, os mercados lo hacen de maravilla, pero que pasa coas sobremesas? Ai, as sobremesas do Nadal. Iso é un capítulo aparte. Turrón, mazapán, polvorón, amendoas confeitadas. Hoxe Xulio e Begoña teñen unha misión. Facer algo que saia dos doces de Nadal de sempre e que lles saque un sorriso aos comensais, xa sexa por apetecible ou por diferente. E decidiron xulgade vós mesmos. Xa sabedes, se aínda non decidistes o menú, estades a tempo de facer estas receitas para conquistar os cuñados máis exixentes e non esquezades que ao final o único importante é sentar á mesa cos que nos queren e celebrar. Feliz noite boa a todos e a todas. E, por certo, @Voltas co Prato, Seguídenos, mas sempre, que aí temos as receitas. Xulio Mato, hoxe, está acompañado da súa familia. Pois sí. Política, Pois pero amigo desde a infancia. Sí. Eso é Despois importante. xuntámonos máis, non somos... Non, xo sei que... Non, vos xuntadevos demasiado. Claro. Claro, ese é o tema. Pois sí, sentámonos xuntos porque hasta nos gusta o mismo viño. En serio? Home, claro. Mira, que sorte contoche, mira todo o que traballei mentras Mira. ti contabas, Maravilla, Mira. atención gastronómica, Galicia. No, aí está. Esto é simplemente o chocolate que lle botei estes colorantes que venden nos Bueno. supermercados. Homer Simpson estaría encantado aquí, Homer Simpson, sí, claro. Fuá. Indo contigo, tomar algo por aí. Sí, no, pero fixadevos a cantidad de Ves? berlinas que hai por aquí. Teñémoslle por No, aquí. no. Sopra allí, aí está. Aí está. E aquí, pois, máis decoración. Bueno, estou alucinando contigo, Xuli. Ah, que sí. Non sabía... Hasta eu. Non sabía que tamén lle dabas á repostería, Bueno, a repostería non lle dou. Básica. A repostería non lle dou. Repostería básica. Son máis de manualidades. Sí. Sabes? Bueno, pois mira, ahora déxame que termine de decorar estes dous. Eso que faz, Entón, claro, isto, o que se lle ideal pele é ben, facelo e deixalo que repouse, pois, como unha horiña, metémolo na nevera para que nos quede ben duriño isto, ves? E agora xa poder funcionar. Entón, agora teño aquí as dúas cremas que fixen. Fixen unha crema pasteleira normal e outra de chocolate. Simplemente retirei parte da crema pasteleira e botei un poquinho de cacao. Entón, agora vamos a montar para rencher algúns deles, non todos, pero algúns ímolo rencher. Hola, que... Están chamando, Que pasa? A ver, Eu creo que isto é igual alguén que está preparando alguén, cedo, no, ou que xa ten lista. ou que ten listo. Claro, Ou que quere máis detalles, máis axuda. claro. Pois axuda, póñote con Veremos a ver. Eu teño moita plancha. Imos a Coristanco. Manoli, que tal? Boa tarde. Hola, boa tarde, cañotas. Ai, Manoli. Boa Ai, mira tarde. pai, mira po Manoli. Ai, Manoli. Ah, temos videochamada. Pero escoita, non estás preparando a cena, nin nada. Home, a ver, ainda é un pouco temprano, pero xa hai que empezar preparándose. Escoita, hai xente que se pon, na máis rematou de comer, xa se pon a preparar a cea de hoxe, Sí, eso é verdade. Hai moita Sí, xente. bueno, pero ainda é un pouco temprano. Claro, ti ainda tes tempo. Que tes pensado facer? Bueno, que ides facer na casa? Contame. Pois mira, vamos a tomar cigalas, Bueno, a zamburiñas á plancha, bueno. bacalao con gambas Estás de broma? e pastel de salmón con hojaldre. Mira, escoita. pero e te- casa alguén? No, e tes sitio. Po máis, ou non? Sí, non hai problema, aquí colledes todo sin problema, No, mira, Mima. nós, se queres, levamos a sobremesa, que é o que estamos facendo hoxe no programa. Levamos o postre para despois. Pois é o importante. Bueno. Oye, se teño unha curiosidade, porque outro día falaba aquí con unha señora no programa que me dicía que eran 35 Sí. na casa, 35. Vos cantos sodes, máis ou menos? Non tantos non, pero 15, sobre Bueno. 15, 16, sí.
Bueno, pero toda esa comida... 15 xa a é bastante xente, 15, non sou nin 4 nin 5. Sempre somos así, É moito para preparar. Bueno, e a pregunta do millón. Que tal os cuñados, as cuñadas? Todos. Pero que tal? A verdade é que estamos todos. No, pero que tal? Ai, que tal? Ai, moi ben. Claro. A verdade é que sí. Que vai dicir? Eu Señor, no, Xulio, no, Sí. todo o contrario, Ah, moi ben. Pois entón pásache como a min. No. Pásache como a min, logo. Eu iba a desconfiar un Sí, pouco sí. de ti, pero se mo dis, fíome. Pois fíjate que cho digo de verdade. Bueno, pois mira, pasade moi ben, vale, disfrutade da noite, disfrutade mañán tamén do día de Nadal, disfrutade da familia, que ao final o importante é xuntarnos E o importante todos. son os momentos que vives. Correcto, os que Efectivamente. quedan aquí. E moitísimas grazas por contarnos, o teu menú e querer estar connosco no Voltas co Prato, vale? Nada, graciñas a vos e a toda esa familia do Bo Prato. Moitísimas grazas a ti por chamar. Chao, chao, Veña, Mico un grande. piquiño a todos. Felices festas. Bon Chao, chao. Nadal. Adiós, adiós, bon Nadal. Abur. Adiós. Adiós. Aí estaba, que nos chamaban. Estábamos chamando. Increíble, don Xulio. É toda guapa, É toda guapa, toda Mira, preparada, con todo preparado por detrás, moi ben. Eu Sí, sí. xa vou empezar estás a deixar- enchendo tamén? Claro, me estoy metendo un poquinho da crema por dentro, ves? Espera, aí. Hola. Espera, vou coller outro que este xa casi bota por fora, mira. Hola. Metemos aí, presionamos. Pero entralle moita, cando lle facedes así os Sí, buratos, mira, entra ti moita. fíjate sí. como hincha, xa verás. Fíjate aí no lado, Ostras, sí. ves? Sí, sí. Está se vendo un pouco mal, inclino, colle outro. A ver, enche. vou coller outro. Aí está, sí. aí está. A ver, A aí. ver, cara ese Aí, lado, aí, a ver. para que se vexa ben. Ves, Aí. Temos hasta que bota por Aí fora. está, mira, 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 mira. Hasta que nos bota por fora. Hola. Isto como é unha masa esponxosiña, permítenos... Bueno, entón, con isto xa estaría. Manoli, vale? a pobre era o que lle faltaba, Sí, Isto, a sobremesa. bueno, Vale. pues vamos Bueno. allá. Vamos allá. A ver o que sale de aquí. Bueno, primeiro que temos que facer é completar a nosa estrutura. No, vas completar a estrutura ou vou con Begoña? Que queres Bueno, que vai con Begoña que vou ir poñendo... Vas ir poñendo, non? Os Por aquí, pauciños, veña. pauciños. Sí, sí, quero Aí ir. vai. Que eu teño que ir Vamos ao con Begoña, pero Begoña leva un cacho sin aparecer no programa. Levas un cacho. Si queredes, Sin meto no aparecer. forno. Vai. Vamos alá. A ver, a ver, Vamos a a meter ver. no forno, ahora. Ves como xa está bastante espesiña? Hola. Só faino porque quentamos a mezcla. Claro. Claro, o Aí vai. ovo que lle botaxe así quente, non? No, a botella de nata quente O sea, ao ovo. perdón, a nata quente ao ovo, Exacto. perdón. Sí, sí. Ahora vamos ao forno, vale, a 180, unos 35-40 minutiños. 180, 35, 40 minutos. Veña, Iso é o que ten abrelle. que facer Begoña Vázquez. Fuches tú. Fuches tú. Que... Eu abrín e ti non estuveche atenta. Esas cousas pasan, eh? Eu abrín e ti non estuveche No, atenta, ela non Begoña. botas a min a culpa. No, eu abrín e ti non estuveche atenta. Toda a razón, toda a Eu razón. non. Foi uno. Sí, sí, ves, eu fago así en Sea. Navidad. Toda a razón, tes toda a razón. No, eu tive en culpa tamén, pero ti tamén unha pouco. Sí, sí, tes toda a razón. Volvemos. Vamos, veña, vamos alá. Volvemos, veña. 180 grados, Sí. entre 35 y 40 minutiños. Vale? Mirad, queda aquí a marca. Queda aí. A marca. Queda aí un cachiño de torta. Bueno, aí quedou, Aí vai. aí quedou. Mira, vamos agora a completarlle a Pois ben, o que é de corazao. Claro, tesme que contar un pouco rapidamente como era a receita para que a xente que non estivo atenta diga, pero mira, Mira, rápido. super sinxela, porque o que fixamos é mezclar nata, un pouquiño de queixo crema, un pouquiño de mascarpone, depois botamos unha vainiña de vainilla, unha tableta e media de turrón. Deixamos de facer todo, botamos 6 ovos, Non 5 cinco. máis un imaginario, e batémolo ben e mezclamos toda esa parte quente, que foi a mezcla dos queixos e da nata, botámola nos ovos. E despois metémola no forno. Tampouco fa falta que contes todas así detalladamente, Dixéchome, pero moi ben, moi ben. conta, Moi conta ben. todo. Mira, vamos a dar un aplauso a Begoña, porque conta moi ben as cousas, moi ben. Moi ben, moi ben. Madre E mía. agora Begoña quere rematar a súa receita, a súa torta coa que sorprender Mira. a Oli, o cuñado de Xulio. Moi Como? sinxelo, o que vamos facer é quentei un poquinho de nata. Ajá. Vale, vamos a engadir chocolate blanco. Pois si me dicho chourizo. Chourizo, sí, tamén. Bueno, Vamos a engadir un chourizo. pouco chourizo co turrón tampouco estaría mal. No, seguro que non. Co chocolate queda moi ben. Por eso. Co hai moita turrón xente habría que que o fai. probar. Sí, sí. Aí vai, mira, Mira que xa se rápido empeza a se desfai. derreter. Claro. E esta é unha salsiña que lle vamos a facerlle. Vai a botar por riba Vamos a despois. botar a amendo así. Isto queda riquísimo. Ah, xa lle vas botar a un pouquiño de amendo amendo así. E pois a outra por encima tamén. Aí vai. Ah, Mira, aí. e iso todo que vas facer, botalo por riba da torta. Por encima da torta, sí. Moi ben, Estou Sí, sorpre... e vai salir a torta fría do forno.
Por qué? Vai haber magia. haber magia. O forno transformouse en forno e nevera. Bueno, vai Porque haber un pouco de máis televisiva, non? Esta torta, se facemos o día anterior, queda moito mellor que no mismo día, vale? Como o caldo. Ou moi cedo pola mañán, claro, exactamente, como o caldo. Moi ben, pois deixamos a ver mañá aquí facendo a salsiña e imos ver a árbore de Nadal gastronómica de Xulio Mato. Oh, Pues yo estoy aquí en... rin, rin, yo me remendaba, yo me remendé, yo me eché un remiendo, yo me lo quité. O día... Bueno, Moi ben. vamos a arriscar un pouco. Bueno, vamos. Isto promete, eh? Si xa tiramos media torta fora, atención con isto. Mira, pues ahora vamos a ir colgando as nosas cousas. Ai, mi madriño. Mira, no, a Pois ver. de turrón aí debaixo. Puxille turrón, un pouco de chocolate. Pero foi só turrón barato, eh? Fue o turrón bo. Vale. O turrón buenazo. Mira, O turrón que lle botache aí... vamos a ver, cañotas. No, non digo Aquí nada. non viñemos a, No, no, a non digo xulgar. nada. A xulgar ben meu cuñado. Entendes? Mira, vamos ir poñendo como que iramos. Bueno, Mira, ti imagínate que che aparece isto o día de noite boa, despois de poñerte como te pos ti, de comer. Sí. Non dou comido, eso, despois. das. Dou. Ti das, calquera outro non, Sí. ti das. Sí, home, sí. Mira, entón agora vamos ir colgando por aquí. Sí, pero non é moi estable. Por que non, como non? Mira, isto non se move. Bueno, O problema, preocupa un pouco Pirulí, a min tamén, a min tamén. pero tampouco fai falta movelo moito. Pero escoita, isto en realidad é para que cada un colla un, non? Claro, Así para que o un vaya queira. collendo, que queira. Claro. Son donos recheos de as cremas que máis nos gusten, vale? En este caso, despois leva baños de chocolate. Pero Podemos... Xulio, escoita, vai quedar tapado todo a por hispán. No, non sei. Non sei. É que se non queda tapado todo a por hispán, Hai non queda moito moi por ben. spam. Bueno, vamos a ver. Faría lo ti millor? Eu estou tan contento Pode ser. con meu tinglao. Que che parece, Bego? Moi ben. Begoña, dille verdad. Aquí Moi va ben, moi fantasía. ben. Non É unha digas, fantasía. dille verdad. No, eu opino que está de maravilla. Gracias, Bego. Que opino que tú non o farías. Bueno, como que non? No. Si o único que fixo foi pintar 4 No, pintar, berlinas. e fixen o recheo, e Pintar fixen- 4 berlinas Mira que e bonito. colgalas. Mira que bonito, Galicia. Xa está. No, Isto é o que vas facer de verdad. no. Ti, sigue así e vais a portar ben Papá Noel contigo, sí. Ese son eu, Papá Noel. Ti és un Papá Noel. Bueno, imos falar con Ali, veña, imos co cuñado de Don Xulio Mato, vamos falar. Quieto que vou. A ver, Que malo vexo. Que mal vexo eu poder empatar diante de meus ogros con él se aparece con esa fantasía. no, Vou ter que fregar. di a verdad. Vou ter que fregar Oli. para ter os ogros contentos. Ali, di a verdad. Dime. Non é a cousa máis bonita que fixo Xulio Mato cociñando. Bueno, nada non está acabado. Veremos o resultado final. Ainda non está acabado, eso é certo. Pero vamos, vendo o camiño que leva, non lle vai quedar como el pretendía, eu creo. Como no? Que se Non mira, engañes a niña, Xulio. vai collendo forma, mira. Vai collendo. Ti eres moi positivo con él, eh? Que se pues teño que Ten estar que- totalmente con él. Mira, escoita, el fai así tamén na casa a veces cousas raras ou... Sí, claro, raras e ricas. Pero xa, bueno, non dixen que non vai... Ricas e Perdón. É innovador. Eu non É dixen que innovación non na fora cocina. estar rico, porque a min Sí, eso sí. gusta, me seguro. Ahora, Varme axudar. a que? A papal? Papal. Ai, bueno, home, sin problema ningún. A min fais algo moito, eso sí. Sí, si tens problemas co azúcar, sí. E ainda que non os teñas tamén. Bueno, a torta de Begoña, que? Que idea che Está ben, ven? está ben, está ben. Seguro que vai estar boísima. Ves, eso dilo máis convencido, ves? Seguro. Ese dixéchelo máis No, convencido. no. Serio, convencido, sabes? Como dicindo, ai, eso vai estar Vai bo. ser moi Xulio. complicado dar un gañador hoxe. Que dixo? Bueno, sendo leite boa podrán gañar os dous. No. No, home, vamos a ser... No. Non son tan bo como Papá Noel. Sendo Papá nin en Noel. Reis, nin en Noiteboa, non son benevolentes nese sentido. No. Poñerás o traxe de Grinch despois, logo. Despois sí. Bueno, en 2 minutos chámote, vale? Aquí estou. Aí está. Oli, que está con nós, que ven de seguida, e atención. É o cuñado de Xulio. Veña, vamos pa. Tranqui, morena. Dame qué. ¿Cómo? ¡Che! ¡Vámonos! Que hoxe hai que dar unha volta por Arzúa. Vamos, Xulio Mato. Hoxe vas a Arzúa. non te las mates, seguro, non? Vente Arzúa. Pillamos, señores, que árbol de Nadal. ¡Arriba Galicia! Vamos! Chop, chop, chop. Que a noite boa. É noite boa. Despois estaba comendo pienso do reno. Madre mía. Non sei, Pois aí pero está como Xulio menos. Mato,
está facendo unha árbore de Nadal. Mira que estrutura máis firme. Mira, isto atopamos a estrutura en calquera bazar oriental. Vale? E a raíz de aí é deixar voar a imaginación. Pero non me digas que non é unha árbore, dan ganas de poñer os regalos, os calcetís ao lado. Si, home, non pode casi coas berlinas. Pode. Vai poder cos calcetís. Pode. Dame dando a cara de rirme, sabes? Sí. Sí. Cago na leche. Ahora o ideal sería ter unha tixeira que é unha teño para cortarlle todas estas puntas. Vaya! Olvidaste do máis importante. Non me acordou. Mira, ahora vamos a botar un pouco de polvo de fadas. Madre mía, Xulio. Xa está. Mira que fantasía. Ahora o máis importante, colocar isto No. nun prato que me levaron. No. Espera. Vendo... A ver, vou pedir un aplauso para ti. Que sí? Pero non sei se o mereces. Como non? Que vos parece, compañeiros? Vou non pedir. Señoras, señores, despois disto, vamos dar un aplauso a Xulio Mato. Ben, vamos dar un aplauso. Mi madriña don Xulio Mato, o que fixetes É aí. unha chulada, Unha chulada. Non che gusta? A ver, gusta porque me gusta todo isto, pero non ten moita historia. Mira, chegaron as Gracias, Joan. tesoiras. Cara, As as tesoiras, tesoiras. entón, ahora que vamos, Ai, non vas dar. Vale, vou con... Bueno, non vamos cortar porque ahora está moi bonito. Vou con Begoña. Para non liala. Vou con Begoña, vale. Non cortes que vas liar. Sí, vamos a liar. Entón, quedaría así. Quedaría así, pero con paus máis pequenos. Begoña, Vamos alá, que teño que decorar aínda. Telo moi fácil, A ver, Un tachán Xa para Begoña está. despois da maxia. Mira, Galicia. Sai a tarta, sai fría. Sale a torta de fría. Begoña. aí está. Xa un pouco queimada. Tú sí que estás queimado. No, está queimada, Begoña. Non está. Como É non? unha caramelización, non Sí, ten ni idea. caramelización de que, ó. Sí, a Caramelización. min cando se me queima unha filloa digo, non, está caramelada. Tú fas fillos? Alguna vez fixe. Unha vez. É verdad. Quería velo. É verdad. Mira. Bueno, vamos alá. Poñemos ya salsiña de chocolate blanco con améndoa. Recordamos que levaba nata, chocolate branco e améndoa picada. Ahora poñémoslle turrón así por Bueno. encima. Vale. Aí. Ai, Vou a intentar poñer... menos mal que estás ti aquí, Begoña, hoxe. Vamos a poñer, hai que Pero intentar vamos a poñer ver, aquí. deixa de... Menos mal que estás ti. Infravalorar Que o isto meu está ainda un traballo, poquinho quente, a ver se dou sacao. Moi Mira, ben. bonita ten. Mira, claro, porque está ben feito. Pero Begoña quería algo que fora espectacular na mesa. Begoña ou Oli? Begoña. O sea, Oli, perdón. Oli. Begoña fixo ben. Bueno, fixo Bueno, ben, fixo ben. porque fai sempre ben. Correcto. Pero non quere dicir que o meu non este ben. No, o teu non está ben, non está mal, Pero tampouco está pero ben. tampouco está ben. Bueno, Bueno, voy a botar... vindo dun Botarlle divulgador... unhas estrellas e unhas boliñas de Navidad. Mira, por para que favor, sea Xulio, Navidad. trae a túa fantasía. Teño máis, queres? Trae a túa fantasía. Listo. non é acabei. mellor que vayamos pa ali, todos. Prefires que vayamos para ali? Nada traído? No. Ai, Dios Bueno, mío. atención, Ai, Dios Alicia. mío. Vale. Vamos Feliz ver Navidad. isto, vamos ver o traslado da fantasía de Xulio Mato, por favor. Queremos ver o traslado. Con cuidado. Atención, pip, pip. Da ganas de cantarlle un pip, villancico, Pip, Vou pip. poñer aquí, Bego, para. Sí, dalle pa aí. Cando acordades buscando pásamo de vehículo especial. Claro. Mira que bonito. Vemos do vehículo especial. Bueno, pois aí está. Vese moi ben, Pois, señoras, señores, agora sí que imos chamar ao cuñado de Xulio que veña, por favor. Oli de Sillera, dámoslle un aplauso, porque Oli... Chegou o teu momento, Pasa, meu home, pasa por aí. Colócate aí. E Begoña está rematando, xa coa súa torta. Listo. A ver, se antes dixe un aplauso para Xulio Mato, como non vou pedir un aplauso para Begoña Vázquez? Un aplauso para Begoña, Gracias. por favor. Si é que isto é así. Non sei cal vai escoller Oli, Non sei cal vai escoller Oli, pero de momento tens que ir probando. Todos os colores. No, podes probar o que máis vexes ti que che pode gustar, e despois do de Begoña, evidentemente, probar a torta. A ver, vamos Pero a olha como me empezar. a pinta, Claro, é que o de Moitas Begoña é gracias. que é como... Sin desmerecer o meu. No. Tome, claro, no, nada, isto... Mira, pero Ten primeiro... moito traballo, Pero primeiro fixade buscar foi probar primeiro Oli, Home, claro. Está máis cerca. Xa. Porque está máis cerca. Non, parvo non é, ves? Parvo non é. No. Bueno, ahora vou poñer o que Escoita, teña menos azúcar. No, escoita. que teña menos azúcar. Degusta. Ti proba, degusta. Espectacular, non? Boísimo. Pois agora probo de Gracias. Xulio. O que teña menos azúcar, O que cale. teña menos azúcar, non sei, Collede de arriba. chocolate, Veña. un chocolate negro. Bueno.
Eu vou no intentar. Mira que cara de disfrute. Mira, parece un gremlin. Está lle gustando, A que non lle gusta un donut? Pois vamos alá. Os días de Nadal debían ganar os dous, Oli, de Silleda, despois de probar os dous, sei sincero, quen gaña o a voltas co prato deste día de noite boa? Bueno, pois é moi difícil, Pero hoxe vamos lle dar a Begoña. Begoña Vázquez, aí está, coa súa torta! Bueno, señoras, señores, nos marchamos. Pasen unha boa noite, desfruten e, sobre todo, feliz Nadal. Chao!